Comezo lendo un poema do libro Tras as portas do rostro de 1992, malia que o poema é de 1990. Apoteose da Hedra. Que non chegue a glicínia escoando nostalgia, nin a rosa vermella encendendo o recordo. Non traia a madre silva o mel a lingua amarga. Non veña a acacia e pinte de recendo memoria. Non diga a lila o laio dos días esvaídos. Que non alce a camelia a paixón entre a chuvia. Non a letala delfa. Non o xasmín de febre. Non a hortensia, a petúnia, o amarelle, o magnolio. Flores non. Esta é a hora da Hedra, unha hora longuísima, vías do tempo escuro. Avanza. Avanza fría e muda. Avanza fría e verde deseñando o itinerario das ruínas. Xúlgame ti, pescuda a miña orixe, no latexo primeiro do sangue do meu pai, atópame. Percorre o meu camiño, descubre a miña lenda de lúa sobre a pedra, penetra entre o rostro e a máscara, sube polas cuncas dos ollos ata o pazo onde vagan saloucos como as sombras. Vive en min, ó Hedra, porque o teu nome é o mesmo do olvido, e só olvido anceia quen coñece o rostro inexorable da distancia. Delonga a túa aperta nos días do comezo. Bícame o nai na boca que tinguen os arandos. Apreixame nas noites inaugurais do amor e o pesadelo. Recólleme xa rota o regreso do circo. Cíngueme a cada morto que amo a lenda cinsa. Preciso da túa lingua vexetal entre os dentes para louvarte desde a desmemoria. Preciso da túa lingua vexetal entre os dentes para catar o teu viño sen remorso. Preciso da túa lingua vexetal entre os dentes para cuspir o veleno da culpa. Ben, victoriosa, señora das derribas, ben amazona en égua cara ao vento, ben en celo, vizosa ben en saiba, ben selagre en cobras voracísimas. Di o meu nome, bautízame de sombra, escríbeme o epitafio sobre os muros e amareites en min eternamente, sen mester da palabra polos séculos. Agora, de pedinche luz prestada, un soneto. O número 7. O mundo era unha praia e ti volvías de percorrer a nado o firmamento. Ecos doutras galaxias como un vento constelado de voces, profecías, palabras como rayos me traías, velocidade en luz de tempo lento, talismáns como estrelas de contento, siderais aves brancas, cotovías, cabelos de cometa alporizados, sons de luceiros, sons extraviados, cósmico pó, astral orballo acceso, xasmins de sol, planetas isolados, extraños alienígenas varados do fondo do teu ser. Ai, tanto peso. Do escenario 36 máis 3, unha escena titulada Somnámbula. Para se coñecer, inventa a noite. Somnámbula a cubrirse cunha tea de escuridade moite, luz de lúa. Esfolla margaridas, bota a sorte para ver quen apanta e xoga soa a buscarse a si mesma polos cuartos. Ela é outra que vaga polos cuartos, escoítanse as pisadas pola noite. Sei catanxe un laúde, baila soa, diz que leva na man a cesa tea. Mesmo sobe o tellado e tenta a sorte cando todo está escuro e non hai lúa. Porque pensa por veces que ela é lúa, a xirar polo ceo dos seus cuartos, repartindo os humanos pena ou sorte. E séntese feliz así na noite, abanando entre os astros unha tea que lle mostra compaña estando soa. Só por veces recorda que está soa, que non ten máis compaña que a da lúa, e abraza fortemente a súa tea, a ceibar berros rotos polos cuartos. Daquela, estarrecida, escapa a noite, maldizoa a luz e a propia sorte.
A sonámbula vai detrás da sorte, mas a sorte camiña sempre soa e non quere que a busquen pola noite as fantasmas que trae consigo a lúa. Mas segue a perseguila polos cuartos para enganala muda a cor da tea. Porque xa non é ela, é aquela tea con que tenta até a fin burlar a sorte, a que nunca entrou naqueles cuartos, tal vez por non haber tan triste soa. E unha volve sair detrás da lúa, tras os pasos da outra pola noite. A noite, o dormir, aquela tea, a sorte a deixala ali tan soa, a lúa matinando polos cuartos. Un fragmento de Memoria para Xoana. Falareiche dos talismáns, eses obxetos quer físicos, quer inmateriais a que acudimos cando ficamos sós nalgúnha noite. Quizáis as que fomos fillas únicas sexamos máis proclibles a empregalos. Isto é debido, se cadra, a que os adultos non están capacitados para pescudar nos medos que poboan a infancia, por máis que eles, dun ou doutro xeito, sigan a padecer os seus estigmas. O segredo mellor guardado dun neno ou dunha nena son os temores que os fan arrepiar, mas, entendo alguén igual á beira, o máis probable é que acaben falando. Cando non, están os talismáns. Eu tiven, teño moitos talismáns, unha pedra de seixo que pesa máis de 5 kilos e que sempre me acompaña aos lugares en que vou permanecer máis dun mes. Non é que eu acredite no poder benéfico ou daniño das pedras, é outra cousa. De tonalidades que van do malva ou violeta, é como unha flor de pétalas poliédricas, un pequeno gran milagre da natureza que me suxire de continuo a fermosura e a perfección que xorden no medio de tanto caos. Aldebarán, unha estrela que nunca vin, e que está no hemisferio austral, quizáis só un nome sonoro, mas eu sei que detrás dese nome, a milleiros de anos luz, a estrela escintila. Un hipocampo, un deses diminutos cabaliños de mar, agora tan escasos, con que me agasallou hai ben anos o meu primeiro amor dun verán. As partituras amarelecidas de tres sonatas de Mozart para violín e piano que merquei nunha librería de Bello en París o día que coñecín a François. O disco compacto en que Bobby Vinton canta selado cun bico, unha canción que 10 anos antes de interpretarla él gravara Brian Hyland no 62. Foi a primeira peza que bailei con Lalo. Daquela a canción xa tiña 30 anos, algúns máis que a min. O violín de Pepa a Toupa, o retrato de Rosa Pérez, a derradeira carta do meu avó, borrosas as letras, corrida a tinta, torpe a caligrafía, dubidosa a lingua en que escribe porque non é a propia. A carta en que chama a Carolina porque lle tarda moito vela. Un libro de poemas de caracteres cirílicos con anotacións miñas por todas as partes. O autor ruso é Leonid Mikolayev Martinov. Entre as páxinas, unha ponliña seca de erva da Nosa Señora, a erva de namorar, que doulle li a Alexei ou, quizáis, deixou mo adrede. De Confusión e Morte de María Balteira, soliloquio dunha xacia. Oh, río, solamente ti coñeces a miña historia. Para sempre encadeada o escuro alxube deste pozo fondo, espío longa culpa polos séculos dos séculos. A excomuñón do meu pobo chegou por todos os camiños da auga e o meu pobo non perdoa. O pobo dos xacios é orgulloso e vingativo. A vinganza dos xacios é a máis cruel de todas as vinganzas. Eu fun condenada á eterna xuventude, á eterna soidade e ao eterno silencio. Teño moitos anos, casi tantos como a ti, río miño, pero non me dado envellecer. O tempo detívose no meu corpo como a auga axeada na clepsidra. Que ninguén procure engurras na miña pel, porque os días non me deixaron sinal de paso na faciana. Foron como as barcas
que te sucan sen deixar marca ou vestixo. A maldición da eterna xuventude caeu sobre min igual que un rayo. Non envellecer é como non vivir, como escribir un libro na area da praia. Sopra o vento e fai ilexibles os parágrafos. Veñen as ondas e borran as palabras. Falo como a quen que falo contigo, pero o meu dicir non é senón escuridade rouca. Non emito sons nin ollo. Penso que che estou contando cousas, pero sei que a barreira do silencio afasta para sempre a miña voz dos outros. Perdín o rastro da música, a cadencia do eco, o rumor da chuvia e o fragor da tronada. E estou soa. A miña soidade barre os espazos todos, baleira o mundo para deixarme, raíña donada, sentada sobre os cascallos dunha existencia sen sentido. Pero teño memoria. A vida sempre busca saída. Non vale de nada atoar a boca das fontes. A auga sempre rompe. O meu vivir é recordar. E o meu recordar é vivir. Un vivir cara atrás, coñecendo desde o principio o final da historia. A miña memoria e a miña dor son a mesma cousa. Os sacios saben moi ben como maldín. Condenar o silencio e a soidade é privar o esquecemento. O río do esquecemento onde xamais será poboado por esta xacia que pecou e volvería a pecar se comezase de novo porque contra o amor non teño eu armas, pois que do amor nacín, no amor vivín e de amor morro nesta luz verdeada de ameneiros, nesta noite de limo que me engole. Do amor nacín. Era a noite de San Xoán, noite máxica que xunta o mundo das estrelas co mundo de aquí abaixo. Noite que fai verdade os soños e que converte a realidade en pesadelo.